Boas tardes desde APC Ames. Vai dar comenzo as semifinales do primeiro torneo femenino de CPTA Valquiria. Van a escoller polo orden do que quedaron na clasificación xeral. En este caso vai a escoller de primeira Cani. Podes vir para aquí, se queres. E vai a facer a súa elección para xogar o segundo partido, non? Merce, hola. Podes vir para aquí, Merce. Xa temos a primeira parella que vai a xogar a segunda semifinal ás 9:30 da noite, vale? Cani e Merce. Un aplauso, bailas. Aí, tes que escoller o coach, claro. A ver. O meu coach non está, ven despois, Marcelo. Está no cumpleanos da rapaza. Eso. Bueno, a segunda en escoller é Rita. No, Leti, perdón. Cousas do directo, non te rías ti. Cousas do directo. A ver, a quen escolles? A miña elección é Aitana. Ven para aquí, Aitana, un aplauso. Leti e Aitana, que xogarán a primeira semifinal. Moi ben. A coach? Moncho! Monchiño! Tes algo que decir, Monchiño? Non? Nada, parexa ganadora. Parece ganadora. Moi, un aplauso fuerte para estas rapazas. Vale, vai a escoller ahora en tercer lugar Rita, que vai a xogar a primeira semifinal contra Leti. É a súa parella, Bueno, eu quixeno facer máis emocionante. Moi chulo. Entonces, aquí vimos preparados. Vale, vai a escoller ahora en tercer lugar Rita, que vai a xogar a primeira semifinal. A primeira semifinal contra Carmen. Leti. E o vosso coach é o guapito aquel de ali, non? O Damián. Sí. O Dami. Son da casa, Venga, Dami. Pongo. Con medio, ven. Con las dos. Hala, un aplauso. E a última en escoller vai a ser Rocío, que non ten moito que escoller, claro. Pero bueno, vas a escoller quen a queda? mi compañera e amiga A Xío. Un aplauso. E xogan a segunda semifinal ás 9:30 e o coach Juan, que chega ahora, o marido. Juan, que está no cumpleanos con a Fesoni tamén. Vale. Bueno, pues nada, un aplauso. E a partir de ahora comeza o bo as semifinales do primeiro torneo femenino CPTA Valquiria. Desconectamos e volvemos para...